Buenas, bienvenidos a un nuevo programa de Foro Hermes, un debate nuevamente con la ausencia del Partido Socialista. Les hemos vuelto a invitar, sin querer venir. Ya sabemos que debe ser un espacio incómodo. Abel Caballero y su cobardía sabemos que no quiere venir aquí, pero sabemos que su brazo extensible llega hasta aquí. Tenemos a dos contertulios que ya han estado la última vez con nosotros, tanto Julio Comesaña, ex consellero, que ahora le hacemos su presencia nuevamente. Julio, gracias. Muchas gracias. Y a Carmela, que ya es habitual de la Casa por el Bloque Nacionalista Gallego. Aunque hoy, como no hai acto del Concello, estás aquí, Carmela? Bueno, os diputados temos algunhas responsabilidades e intentamos compaxinalas. De todas formas, sempre é un placer estar aquí e nosotros que sabes que contar sempre co Benega. Queríamos empezar hablando sobre un tema que es la vivienda, que se ha puesto muy de acuerdo, de golpe así, por lo que ha pasado estos días. Había un acuerdo, el presidente les tendió la mano nuevamente al alcalde de esta ciudad, Abel Caballero, pero nos encontramos nuevamente que Abel Caballero rompe ese acuerdo y le da igual, y dice que lo único que importa es que quien hace las viviendas es el gobierno de España y que todo lo hace el gobierno de España, como si Galicia no estuviera en España. A lo mejor él tiene ese concepto. Julio, vamos a empezar que hable Julio porque es un tema... ¿Qué te parece la actitud de Abel Caballero con el tema de Navia, con el tema de viviendas? Ayer había un acto que visteis todos y que informó Hermes Televisión, pero ya visteis que la concordia de Abel Caballero es corta. Bueno, eu creo que o que está pasando en Vigo non pasa solamente na vivenda, pasa en moitos outros ámbitos, non? Eu creo que este tema requiere, pues, primeiro, tomarlo moi en serio e de verdade é un problema para moitísima xente, non? Tanto para a xente que está buscando vivenda, xente nova, xente que quere emanciparse, como xente que xa non é tan nova, que está nos 35, nos 40 anos, e que é moi difícil alquilar unha vivenda. Eu escuitaba outro día os datos do tempo que dura unha vivenda no mercado en Vigo, que non chega a veces as 24 horas. É evidente que hai unha demanda importantísima de vivenda, e xa non só en Vigo municipio, sino que tamén na área metropolitana está empezando a pasar un pouco mesmo. Este é un tema que, por desgracia, non ten unha única solución, é un problema que ten moitos factores. Evidentemente, pois, moitos anos, en caso de Vigo, sin pensión, aínda non temos o pensión, o famoso pensión. Eu recordo cando chegou este alcalde, había un pensión, dixo que iba a introducir vivenda de protección oficial, parouse aquel pensión, bueno, pasaron, que iba a haber un bosque de grúas. Pasaron moitísimos anos e aínda hoxe non temos o pensión aprobado. Eu creo que a Xunta e o Grupo Popular mostraron un ánimo de poder aprobarlo sexa como sexa, bueno, as condicións legais, por suposto, pero con todas as facilidades. Por desgracia, ainda non está esa pensión. É un elemento, sen dúbida, fundamental. Hai moitos promotores inmobiliarios que están desexando que haya un pensión, que haya estabilidade legal e xurídica para poder dar un paso adiante, non? Logo, por outra banda, temos, eu creo que é un factor moi determinante, que todo o que rodea as dificultades para alquilar unha vivenda, non? As dificultades dos propietarios, neste caso. A inseguridade xurídica, vemos o que está pasando en Vigo tamén, non queda alleo todo o tema da ocupación, ben sexa ocupación violenta. Na Comisión Primeira do Parlamento estuvo hai pouco tempo o presidente do TSJ e contounos que hai dúas ocupacións violentas con violencia diarias en Galicia, non? Mais todas as ocupacións ou inqueocupación de inquilinos que despois non... Correcto. Bueno, por suposto, creo que temos que ter unha lei que protexe aos inquilinos, pero tamén unha lei que protexe aos propietarios. En eso é outro elemento importante. Eu creo que as vivendas de uso turístico non son un elemento fundamental. Outro día a consellera de Infraestructuras e Vivenda decía que os datos que tiña que non eran influyentes. Bueno, pode que a mellor un concello máis turístico sea un pouco máis, desde logo en Vigo creo que non. E logo hai un problema tan importante de todo o que ten que ver coa construcción. O precio da rehabilitación da vivenda está uns precios, bueno, elevadísimos. Todo ese asunto fai que temos un problema moi importante. Ante un problema moi importante hai que buscar solucións tamén organizadas e importantes. Eu creo que a Xunta fixe un compromiso de doblar nesta legislatura a vivenda de protección oficial, pasar desas 4.000 a 8.000. Non é máis que pasarse por Navia e ver que eso, ademais de ser unha promesa electoral, estáse levando a cabo. É importante que os concellos colaboren, o de Vigo ten que colaborar, pero tamén o de Mos, o de Bayona, todos os concellos que rodean Vigo deben pero parece que non hai esa colaboración por parte de... Bueno, hoy mismo la deslealtad, veniendo aquí con
un delegado de gobierno e non sei que vamos a hacer 1200 en Navia, un poquito de lealtad que se ve. Bueno, eu creo que os feitos están aí, creo que o Goberno da Xunta apostou pola vivenda pública, pola promoción de vivenda, tamén pola vivenda privada, é un problema importantísimo, é un objetivo fundamental da legislatura e creo que as accións que está levando o Goberno da Xunta, en Vigo especialmente, diga Siria tamén, está aquí a conselleira, pois, dando pasos, creo que reflite que hai que ir nesa línea. En todo caso, insisto, este é un problema global que ten que ter a todos os actores alineados. Eu supoño que o Concello de Vigo, máis tarde ou máis temprano, tamén se alineará, como estamos todos alineados neste caso. Carmela. Bueno, non cabe dúbida, e é algo no que estamos todos de acordo, non coas solucións, non coa análise do problema, pero que a vivenda é un problema, é o principal problema para moitas galegas e galegos, principalmente os máis novos, e que é un problema que require do traballo conxunto de todas as administracións. E, bueno, en Vigo temos un problema, e non é só un problema de vivenda, un problema en cualquier cuestión que requira do traballo conxunto da Xunta e do Concello de Vigo. Nós xa temos denunciado ese uso partidista, esa falta de diálogo continuo entre Xunta e Concello. Nós pensamos que é certo que temos un alcalde que está empeñado en poñer a Vigo de costas a todo o resto do país, pero nós creemos que a Xunta tamén ten que dar pasos e ten que avanzar en ese diálogo. E máis tarde ou máis cedo, e aí eu creo que acaba de decirlo Xulio, Xunta e Concello de Vigo teñen que poñerse de acordo polo ben. Pola de real. Torres máis grandes caeron, e se hai realmente vontade por parte da Xunta de Galiza, que ata agora non a houve. Veremos se a partir de agora. Ata agora Vigo estivo... Tú crees que non hai, cando a conselleira ven aquí ofrece... Ata agora non a houve. Estamos vendo como parece que a Xunta empeza a dar pasos e nos vemos que poden ser positivos. Hoy mismo se inaugurou outro... É certo que o problema de vivenda pode ser lixeiramente solucionado coas promocións de Navia, pero nos decimos que non é a solución. Non é a solución por varias cuestións. En primeiro lugar, estamos falando de vivenda de promoción pública. Eso significa que, ainda que vai a ter un prezo taxado, ese prezo vai a seguir sendo inalcanzable para moitas persoas, cos soldos que hai, cos salarios que hai agora e coas condicións bancarias para acceder a un préstamo hipotecario. Entonces, o modelo que hai que ir é o modelo de aluguer público, é dicir, hai que facer un parque de vivenda de aluguer público para que todas as persoas teñan garantido ese dereito a unha vivenda, non? Un dereito que é fundamental para que cualquier persona. Pero primeiro hai que ter un plan real, cosa que non lo hai. Bueno, está de camiño e agardemos. De todas formas, estamos en plan xeral e en Navia vanse facer unhas cuantas vivendas que unha boa parte desas vivendas podían ser destinados ao aluguer público e non vai ocorrer. É unha moi pequena porción a que vai en ese sentido. E despois, nós sí que creemos que hai que poder poñerlle freo a ese boom dos pisos turísticos, non? Os alugueres turísticos están facendo unha presión brutal na vivenda nas cidades. En Vigo temos na actualidade moitísimos máis pisos en aluguer turístico que pisos en aluguer. Xulio decía antes, es decir, en 24 horas desaparece cualquier piso que esté oferta de aluguer común, aluguer para vivir. E hai miles de vivendas en alugueiro turístico. Estamos vendo como zonas como Churruca están sendo, en nada vamos a ter un barrio de aluguer turístico. E iso hai que enfrontalo xa. E é algo no que a Xunta está dando pasos moi lentos, no que non quer actuar decididamente e algo no que hai que actuar xa. Aquí moi preto, estamos en Vigo, pero se vamos a Nigrán ou a Baiona é imposible. Cualquier mozo de Nigrán ou Baiona te di
que sendo de Nigrán ou Bayona non van a poder vivir nin en Nigrán nin en Bayona. Esa inseguridad que crea no poder alquilar un piso, te lo digo yo, tengo un piso, por ejemplo, y la inseguridad que te crea que no poder rentar, pues mucha gente lo destina a piso turístico porque tiene una seguridad. Es decir, esa persona va y se va, mientras que me deja de pagar, los bancos no están dando avales, no están dando avales bancarios. Dicho por un banco, me lo dijo el otro día, utilizar a ocupación como excusa para o problema da vivenda a mí pareceme indigno, e vou a decir así, porque mira, o problema da ocupación e algún caso habrá, pasa precisamente pola imposibilidade de moitas persoas a poder acceder a un lugar que poidan pagar. Habrá casos excepcionais que non sexa esa cuestión. Habrá casos excepcionais que non, pero estamos falando, Julio dá o caso, de 2 casos de ocupación, mentras temos cuántas persoas diariamente que non poden acceder a unha vivenda. Bueno, é que non é comparativo, que habrá que tomar medidas, que a administración pode tomar medidas para garantir que os alugueres teñan un aval, que haxa unha seguridade. Ninguén vai a opoñerse a que existan esas medidas, a intentar frear esa inseguridade que poidan ter as persoas. ¿El Ayuntamiento de Vigo? Las cantidades ínfimas que da el Ayuntamiento de Vigo, porque con eso no avalas nada, o sea, no te avalas nada. Si te dejan a deber 3 meses, poca pum. Eu creo o que iba a decir, es decir, habrá que tomar as medidas legais, as medidas de apoio das administracións, de todas as administracións, para garantir unha seguridade aos arrendatarios. Pero o que está claro é que, ademais o ves cando hai todas estas enquisas, a ninguén lle aparece como o seu principal problema a ocupación, porque pode habela, pero non é o principal problema da cidadanía. O principal problema da cidadanía, cualquier pai, eu que teño 3 fillos, podo decirche, o principal problema, a principal preocupación é que os nosos fillos poidan acceder a un posto de traballo e a unha vivenda. E en este momento, na nosa cidade, na Galiza, eso non o teñen garantido. Se me permites, a ver, eu decía que un problema que ten moitas aristas, moitos frentes, non? E non, por desgracia, non ten solo un orixe e unha solución, como estamos vendo, non? Eu sí que, bueno, decía Carmela que a Xunta e o Concello temos de acordo. Bueno, creo que a Xunta leva moito tempo mostrando, no caso concreto de Navia, pero en outros sitios cerca de Vigo, unha firme vontade por abordar o problema. Por lo menos unha parte que haya vivenda de protección oficial. En Navia vanse a facer un número importante de vivendas en alugueiro dentro das fases están desenvolvéndose, e o camiño ten que ser ese tamén, non exclusivamente, ten que ser ese. Pero falando do tema da seguridade dos propietarios, non? Decíamos no Parlamento hai pouco tempo, Carmela, que en Galicia hai 500.000 vivendas vacías, 500.000. Si alguén pode pensar que hai vivendas vacías en Ourense, en Lugo, en segundas residencias, probablemente, pero que se nos centramos en Coruña, Santiago e Vigo, hai 78.000 vivendas vacías. Se esas vivendas a mitade mañán estuveran no mercado, falaríamos de outra cousa. Por que non están no mercado? Eso hai que pensarse, porque esa vivenda vacía non está no mercado. Inseguridade jurídica. Hai moitos factores. Non únicamente. Probablemente non sea o único factor, pero un factor importante. 2 ocupacións con forza ao día, eu creo que son moitas, porque un pode pensar que é algo anecdótico, pero 2 ao día son 600 ao ano, que é onde viño o dato, non? Entón, eu creo que é un elemento importante, e creo que hai que abordar eso. Aproveito para contar, por se alguén non o sabe, que o Partido Popular no Congreso dos Diputados, no Senado, perdón, presentou unha lei que aprobou no Senado para correxir e darlle seguridade xurídica aos propietarios. É unha lei que está no Parlamento, no Congreso dos Diputados, na mesa do Parlamento, coa presidenta do Parlamento ampliando de xeito ininterrumpido o plazo de emendas para que non se debata. É dicir, hai unha lei para abordar e para discutir, para que o PSOE e mesmo o Bloque podan aportar a esa lei, e esa lei non se discute. Bueno, este é un exemplo claro de como os problemas que coincidimos dos ciudadanos, da xente nova, que é o primeiro problema que teñen, pois para o goberno de España e os seus socios, aí teño que decir os seus socios, pois non é un motivo de facer nada, é un problema importantísimo. Falabas, Carmela, das vivendas do turístico. A ver, hai zonas de Vigo que non están ocupadas por vivendas de uso turístico, están completamente baleiras. Na zona centro de Vigo hai edificios completos, abandonados, que probablemente a solución sexa vivenda de uso turístico, porque non vai a vivir ninguén para aí.
creo, como decía antes, que pode haber alguna situación, pero en Seral, en Vigo e en Galicia... Ese edificio que te referías tú, a lo mejor en Churruca, no, varios, en Churruca, yo lo sé porque salió, nos etiquetaron, Amnistía Internacional. A ver quién quiere vivir en ese edificio, porque ese edificio hay paz todo alrededor, a ver quién quiere vivir allí. Pero a cuestión no, o que van a facer non é vivir aí de piso turístico, esos edificios van a rehabilitarlos, para poder destinalos a pisos turísticos. Claro, pero ¿quién quiere vivir ahí un sábado por la noche? Eu creo... Deixa-me acabar solamente. Eu creo que esas medidas non son exclusivas, o sea, eu creo que a vivenda... Mira, os pisos turísticos, a vivenda turística é unha realidade. Vai asociada á tecnoloxía, a mezclar oferta e demanda a nivel individual cos aplicacións, e eso podemos decir que non o vamos a facer como outro tipo de solucións tecnolóxicas, iránse, neste caso, ao país do lado. Pero, máis alá deso, insisto, é un erro decir que o problema está nas vendas turísticas. Non é pode ser unha pequena parte en algún sitio. Ti falabas de Nigrán. En Nigrán o problema non son as vivendas turísticas, o problema en Nigrán son as vivendas de aluguer temporal, de aluguer no verán, de toda a vida. Eu alguna vez intentei alquilar unha casa en Nigrán, é imposible, porque salía moito máis a conta alquiladas 3 meses no verán que a ti todo o ano. E isto non ten nada que ver co fenómeno do uso turístico. Un problema que vai moito máis aló, non? En todo caso, eu creo que hai que seguir traballando en cada un dos frentes, creo que hai que traballar que haya máis vendas no mercado. Non estamos abordando, o decías ti, Mauro, o tema do acceso ao crédito. A Xunta está estes días insistindo no aval novo, non? Antes os créditos nos daban o 120%, agora non nos dan a veces nin o 80%. Pues hai que poder complementar e a Xunta acaba de presentar unhas medidas para que xente ata 35 anos poida pedir ese aval mozo e que teña un aval excepcional dese 20% para poder acceder a unha vivenda. É dicir, hai moitos factores. De logo, a solución non é decir que toda a culpa é dos pisos turísticos e probablemente tampouco sexa das ocupacións, pero todo o conxunto está a facer que realmente sexa un problema que nunca tuvemos na nosa cidade ni no noso contorno. Lo que dices tú, lo que comentaba Julio, del tema, hai gente que en una semana gana 2.000 euros por alquilar una casa en Bayona o una casa. Yo he intentado también en verano y me dicen, no, por una semana 1.000 o 2.000 euros. Sí, pero eso de sempre. Sí, me voy de vacaciones fuera. Vale, eu non vou a cuestionar que cada un pense que pode ganar 2.000, na miña zoa un mes por unha casa son mínimo 6.000 euros. Pero aquí non falamos deso. Aquí o que falamos é de zona, da declaración de zona tensionada e de non poñer coto aos pisos turísticos, porque ademais é que o están dicindo incluso os propios hosteleros, os hotéis están demandando esa declaración, ese coto aos pisos turísticos, porque... Carmela, el presidente de la Asociación de Hosteleros, César Ballesteros, el cual conozco bien, ni siquiera a ti no te lo... Entonces, lo que diga él, yo con todo respeto, mira que le tengo un aprecio personal porque lo conozco desde hace más de 20 años. Pero, ¿qué lo te hace? César, cómprate un hotel. No, pero... Mauro, eu de todas formas, eu que fun presidenta dunha asociación veciñal, eu non falaba por min, As decisións se toman nunha asamblea, son decisións consensuadas e eu non creo que cando o presidente de cualquier federación hostelera, porque ademais non é só de Vigo, é unha demanda absolutamente en todas as grandes cidades, dicen que hai que poñerlle coto porque empezan a moverse os cimentos, as cementacións dos seus negocios, aí estamos perdendo empregos, estamos perdendo capacidade económica, porque ademais os pisos turísticos ou non estar regulados ou non estar controlados, é unha actividade económica en moitos casos en negro, unha actividade sumerxida, é dicir, é algo o que hai que poñerlle freo xa. E no momento no que lle poñamos freo, no que non poidas coller o teu piso porque me interesa moito máis ganar 2.000 euros al mes que 800, a oferta será maior e vamos a ver. E estou de acordo en que non é a única solución. Eu xa dixen que a solución pasa por crear un parque público de alugueiro, porque hai que recoñecer que o incremento dos alugueiros, a baixada dos salarios, porque en proporción do IPC, agora cualquier traballador cobra moito menos
O diñeiro dá para que nos entenda a xente que está na rúa, que nos vai entender, porque como falamos todo, o diñeiro dá para menos. Exactamente, la cesta da compra. Tú ganas igual un pouco máis, pero cando vas a comprar, cando vas a pagar o alugueiro, o diñeiro dá para menos. Entón, é preciso ter esos alugueiros públicos a un precio razonable o que poida acceder calquera. E que, sobre todo... Vamos a terminar con este tema que queremos... Sobre todo para a movilidade, porque os avais para a compra. Eu falei con algúns mozos, a maioría dos mozos, precisamente polo traballo precario, pola situación laboral, pola falta de emprego en moitos casos, é imposible acceder. É imposible acceder. Accederán un 2% de todos os mozos galegos. Entón, é unha solución de anuncio e propaganda, Julio. Son axudas. Bueno, poden ser axudas, eu entendo, pero esas axudas, igual se as destinas a crear un edificio ao final chegas a moito. Pero vamos a terminar este tema porque vamos a saltar a outro, porque vamos 30 segundos, por favor. Eu creo que tamén non lle podemos poñer portos ao campo nin a realidade. O turismo é un fenómeno mundial. Os nosos rapaces, nós mesmos, viaxamos e facemos turismo moito máis que antes. E cando vamos fora, tamén nos gusta gastarnos menos cartos, porque os hoteles tamén están uns precios. Aí hai que hablar moito canto costa unha habitación de hotel e canto costa un vivienda turístico. Eu estou bastante en contra de que unha persona que ten unha casa e poida sacarle un beneficio, eu non son quen para impedirlo. Hai que facelo con lógica. As declaracións de zona tensionada tampouco teño claro que sean a solución, porque donde se teñen posto, sí, o precio non sube, lógicamente, porque está limitado, pero desaparece vivenda do mercado. É dicir, o que decíamos ao principio, é un problema que ten tantas aristas que é moi difícil abordarlo. Outro día cada unha delas... 10 segundos. Según esa teoría de que se alguén non lle pode, se ten unha casa e ten, podemos deixar que abran empresas todo o mundo. Todo ten unha regulación. Tú non podes abrir unha empresa cando che dé a gana e coas condicións que che dá. Nin pechar. O que quero decir es que non me vale ese argumento porque... Vamos a saltar a outro tema porque... Eu só quería decir que en lugar de frenar as vivendas turístico, eu quedaríame con regulalas. E aí podemos estar de acordo. Vale, pero no momento no que regulas, automáticamente vas a frealas. Frenar unhas e mellor promoves outras. E decir ata aquí. Eu promovería edificios de Vigo que levan anos e anos vacíos, eu promovería que se habilitaran para facer vivendas turístico. E dinamizar unha certa zona. A proposta do BNG é que se habiliten para vivendas del social. Ahora vais a chocar máis. Altri, esta es la gran cosa. Es un tema muy conflictivo que está habiendo, pero claro, aquí chocan dos modelos, y sobre todo hay una cosa: ¿creamos industria o no creamos industria? Porque claro, a mí gente de fuera, de Galicia, me dice, pero si os van a poner una industria, ¿cuál es el problema que hay, Mauro? Entonces yo le dije, eso da. Entonces, ¿quién quiere empezar? Si me permites, empezar. A ver, eu creo que si queres unha interpretación do que pasa con Altri, o mellor é que lle podes preguntar ao Goberno Nacionalista Galego de das eleccións autonómicas. E lle preguntas a Ana Pontón en decembro do ano pasado ou a Daniel Castro hai uns meses no Parlamento pedindo que Altri fora para a Mariña, e aí tes unha explicación. É unha empresa que inicialmente ten un proxecto moi transparente. Eu, desde que estou no Parlamento, sei a proposta de Altri, como calquer galego que pode ir a leela. O memorándum famoso oculto non é oculto, coñece todo o mundo. E Altri sempre plantexou facer dúas factorías, unha de celulosa soluble e outra de fibras textiles. As cantidades que iban a producir se sabían dende o principio. A empresa decidiu non dar todos os detalles hasta despois das eleccións para que non houbera debate nas eleccións deste tema. O fixo xusto en canto comprometeu. E o que se plantexaba era unha industria que ten que pasar todos os vistos medioambientales, que acabamos de ver agora un informe firmado nada máis e nada menos que por 40 técnicos, 32 informes, que poñen unhas condicións, é unha declaración de impacto ambiental condicionada, e que se a empresa cumple todos os requisitos, pois como, quen vai a decir que non? Entón, bueno, o modelo de industrialización, pois evidentemente, calquera empresa que cumpla as normas, traia postos de traballo, aporte riqueza,
Ademais, nunha zona, estamos falando moitas veces de que o rural hai que darlle vida, unha zona que ademais está no ámbito rural, aproveita recursos naturales que temos, porque que o que sepa, os árboles son un recurso natural. Bueno, a mí pareceme que de entrada hai que darlle a oportunidade que o faga e que demostre que ese proxecto cumple a norma. Se o cumple, como vamos a decir que non? Eu insisto, isto non o digo eu, o decía o Bloque antes das eleccións autonómicas. Carmela, además, unha puntualización. Depende de vosotros. Que se haga antes, ¿no? Porque si no... Se depende de BNG. Claro, dejar caer el gobierno de Pedro Sánchez. Porque tienen que dar el dinero. Así que la pelota está en vuestro campo. Mira... Si no tenemos elecciones ya. Vamos mucho sin elecciones. O Partido Popular leva unha temporadita dicindo que o BNG somos o BNG dos bulos, pero creo que aquí vamos a sacar os bulos do Partido Popular. E ademais, mira, Julio acaba de dicilo, es decir, non é certo que coñeceramos cuál era o proxecto de Altri antes das eleccións. O que votamos no Parlamento Galego foi unha iniciativa que falaba dunha planta de fibras textís na provincia de Lugo. Unha planta de fibras textís na provincia de Lugo. O que mentí foi o Partido Popular, que non sacou o proxecto de Altri hasta despois das eleccións, coa disculpa de que era para que non se supera. Despois das eleccións, e xusto por eso coñecemos tú e eu, que estamos no Parlamento, o proxecto é cando descubrimos que non era unha fábrica de fibras textiles, é unha fábrica de fibras textiles e unha macrocelulosa. Unha macrocelulosa que é unha bomba ambiental para a zona para a comarca da Arzúa Ulloa. E vino, bueno, eso, pero que non o dice o BNG só. Di o BNG, están dicindo científicos, están dicindo organismos como o Consello Galego da Cultura, están dicindo biólogos, es decir, xente que é científico, tan válidos como os vosos técnicos. Pero os técnicos da Xunta acaban de facer un informe dicindo os requisitos de cumprir para ter un impacto ambiental. Mira, un informe que de verdade... Que estou seguro que non vas a cuestionar. Hombre, non vas a cuestionar un informe dos técnicos da Xunta. Pero a mí gustaría saber a tu opinión sobre un informe que di que nas súas conclusións dice parece que se prevé que... Pero Carmela, esperamos que, según a empresa, es decir, Carmela, calquer informe, eu teño leído, incluso feito, informes de impacto ambiental. Tens que decir eso, que vas a decir? Tens que decir, segundo os datos que obran no meu poder e na próxima empresa, os datos de saída van ser estes. E se non o son, a empresa ten un problema. É que isto é unha democracia e un Estado de Dereito. Sí, un Estado de Dereito e unha democracia na que se impón en Galiza, na que se modifican leis a través da lei de acompañamento para declarar estratégico un proxecto que non vaya a deixar o valor engadido da industria aquí. O modelo de Altri é un modelo de espolio de recursos. Es decir, nos vamos a encher Galiza de eucalipto porque a propia empresa recoñece que o eucalipto que hai agora mesmo en Galiza non é suficiente para... O informe, o que dio o informe é que Galicia produce exceso, ten agora mesmo exceso de producción de eucalipto, hai unha parte do eucalipto que se produce en Galicia que se vai fora, e ese eucalipto non teria que irse fora porque podría procesarse en Galicia. Eso que dio o informe. A ver, Pero, e o que dio o informe, que no caso no que non se produza, necesitarase é necesaria a plantación de máis eucalipto. Pero se está producindo aquí en Galicia. Non sei. Mira, canta xente vive de eucalipto en Galicia? Muitísima xente vive do eucalipto, muitísima. En Galicia hai muitísima xente que se pode pagar. E quanta xente vive da industria agroalimentaria na Ulloa? Pero que é compatible. Non é compatible. Claro que é compatible. Como vai ser compatible unha industria que vai a producir polución ambiental? Quen dice eso de producir polución ambiental? Os científicos? No. Os técnicos da Xunta que analizan... Os técnicos da Xunta. É que claro, o problema é que o Partido Popular solo dá por válido os informes do técnico da Xunta. E como non podía ser outro xeito, Carmela? Como vamos a non dar validez aos técnicos da Xunta? O resto dos científicos non teñen nin idea, non valoraron o Consello Galego da Cultura, todos os técnicos, o equipo que fixo o informe do Consello Galego da Cultura non teñen nin idea. É curioso, para o BNG, o informe do Consello da Cultura, o que eu respeto tremendamente, é válido. E os 40 informes técnicos da Xunta non son válidos. Eu, en todo caso, diría que son igual de válidos.
E aquí hai uns técnicos que son, además, os que teñen a capacidade e a obligación de dar ese visto bo, que o acaban de dar. Como vamos a poder decir unha empresa? Eso é prevaricar. Si con un informe positivo decimos que non, vos estáis dispostos a prevaricar? Quen firmou o informe? Os técnicos, como sempre. O informe está firmado por 2 altos cargos da Xunta de Galiza, un alto cargo que ademais ten relación directa con ENCE. Es decir, estamos falando... Carmela, ENCE é a competencia. No, ENCE é a competencia. ENCE é a competencia. A ver, No, Julio, déjame rematar. Sí, por supuesto. Sabemos que non, es decir, Grinalia está en ENCE, Grilaria vai estar en Altri. Ao final non son a competencia e ademais todo o mundo sabe. Estamos ante un proxecto que é unha bomba ambiental e así o chama todos os científicos e toda a cidadanía galega. Non so que non... Toda non. Unha parte. Unha parte que a que se está manifestando. Donde está outra parte? Mira, eu digo onde está, Carmela. Nas eleccións europeas, despois de destaparse toda a bomba supostamente ambiental de Altri, eu creo que é fácil ver que porcentaxe de xente votou o BNG en Palas de Rei e que porcentaxe de xente votou o Partido Popular en Palas de Rei, a zona cero. O PP foi o partido máis votado, a pesar desa aposta pola industria razonable ecolóxica en Palas de Rei, foi o partido máis votado, o sea que a zona cero deu o visto bo a esa política. Sí. Bueno, tú sabes que no. Si o medimos por as manifestacións... No, medilo por manifestacións. Tenemos que acabar, que os tenéis que ir. Bueno, que sacan dos temas. Claro, non sabemos polas manifestacións, pero estamos falando de un modelo que volve atrás ao século XIX, un modelo industrial que xa se utilizou... Si lo tenéis fácil. Deixame rematar, así non podo rematar. Pedro Sánchez le mandará el dinero a Altri, ¿sí o no? Pues non o sé, pero o Venegas... Entonces, si no se lo dixo, Venegas... Pero Venegas xa dixo claramente que é unha liña vermella. Solo ten un diputado. Bueno, temos un diputado, pero mira, temos un diputado que parece que está facendo máis traballo que outros moitos diputados galegos. Muy bueno, y que siempre que le invito ha venido aquí. Eu só lo digo, eu o que lle pido e o que pedimos ao BNG é que o Partido Popular faga o que mellor fai, que é rectificar. E cando rectifica, acerta. Que escoite aos galegos e as galegas, que escoite aos científicos, que escoite os organismos que están dicindo que Altri é unha bomba ambiental. E por favor, que respeten as persoas que se manifestan, porque de verdad que é o grao de desprecio e insulto aos manifestantes do Partido Popular. Eu aí, Carmela, así que eu creo que non escuitache de nadie, de min non. Acabo de ler un tuit da número 2 do Partido Popular en Galiza que é... O máximo respeto a calquera que se manifesta en calquera ámbito. Tamén os se manifestan do outro lado. Eu non iba por aí. Eu creo que vou coller as túas palabras exactamente e vou matizar ligeramente. Máximo respeto aos técnicos encargados por... Mira, unha persona que estudia unha disciplina científica pode escoller ser investigador, pode escoller ser divulgador ou pode escoller ser funcionario na administración. Eses son os que teñen a obriga de facer os informes. Entón, o que pido é respeto aos técnicos que fan eses informes. Pido respeto á industria, a unhas empresas que se xogan os seus cartos, o seu prestixio e traen aquí unha empresa que, por certo, está en Finlandia, Noruega, Suecia, non están en... Que non quixeron en Holanda, que non quixeron en Portugal... Si en Portugal hai unha, si vos sabedes desa fábrica... No, pero precisamente Portugal aprendeu dos grandes incendios. Yo por mí os digo, pero prometí que se dejaba. Hai que respetar a ciudadanía, hai que respetar o que a xente, eu respeto os que se manifestan, respetemos os que non se manifestan e votan nas eleccións e respaldan decisións co seu voto, apostas que ten feito o seu goberno. É o que decía antes, volvede vos a onde estabades antes das eleccións, que é o sentido común, se o proxecto cumple adiante. Eu creo que eso sería o máis fácil para os galegos. Antes das eleccións non había este proxecto. Sí, era o mesmo. Bueno, mira, se me permites, Mauro, vouche enviar a PNL que aprobamos e vouche enviar o que lle enseñamos a Besteiro. No, pero mira, o que enseñamos a Besteiro. E outro día, o señor Besteiro preguntou por isto no Parlamento e díxoselle que no Progreso de Lugo tal día, está ali recollido na acta, saliu publicado as cantidades de produción das dúas fábricas, a de
pasta soluble e a de fibras textiles. O que respondeu o señor Besteiro que só lera o titular non poñías, pero dentro estaba. Eu estou seguro que en Lugo leestes esa información. Eu creo que o Partido Popular ten que rectificar, estades a tempo. Isto vai a poñer en risco miles de empregos. Non é certo. Sabedes que non é certo. Miles de emprego, e así o recoñece. Carmela, que os quiero... Que os quiero unha frase. Miles de emprego... No, empezache tú. No, de acabache, eu quise decir algo e era que aquí, non pasa nada. Miles de empregos do sector alimentario vai a poñer en risco a produción pesqueira marisqueira da Ría de Arousa con todas esas toneladas de auga contaminada que van a ir ao río Ulla. Non vai ir contaminada. Sabemos que todos os científicos dicen que é imposible depurar o 100% e ademais é que cualquier fábrica é así. Vamos a poder beber agua. Que a conselleira nos dixo que non pasa nada. Non pasa nada porque os ríos non beben ninguén. A agua de Vigo e o seu sector industrial, onde vai? Vai a Ría de Vigo. Está contaminada a Ría de Vigo. Hai unha cousa que se chaman EDARES, centrales donde a ciencia aplica... Temos unha ría como a producción marisqueira que se sale. Bueno, pero non está contaminada. Os mesmos científicos que firman os informes son capaces de coller agua contaminada e deixala limpa. En este caso non está contaminada, é agua dun proceso industrial que hai mecanismos para devolvela nas mesmas condicións que estaban no río. Non vai ser así. Sí, vai ser así. Vamos a finalizar, porque tenéis, es verdad, que nos tendría más tiempo, pero son ellos que se tienen que ir. Una frase solo, una frase. Venga, Carmela, de Sargadelos, una frase. Bueno, una frase, Carmela, que te tienes que ir. Unha frase, é unha lástima, é unha pena terrible que un legado cultural como Sargadelos que este na man de unha empresa privada que ten todo o dereito, pero que non haxa aí absolutamente ninguna participación pública que garanta que un valor cultural como Sargadelos non teña continuidade. Eu agardo, e nos desexamos, que a Xunta de Galiza, que ten que velar polo patrimonio galego, se implique na conservación de Sargadelos e que continúe e se manteña, porque iso é algo que tamén nos denunciamos, o valor patrimonial e histórico de Sargadelos, e non se detén. Xavi me va a pegar. Bueno, eu creo que temos en pouco tempo. Que tú eres la jefa. Aquí, xusto onde estamos, aquí estaba a fábrica de Álvarez hai moitos anos, logo foi para Ramón Nieto, e esa fábrica desapareceu. Ainda a mí me gusta darlle volta a veces os platos nos restaurantes e ver Santa Clara, non? Sería unha mágoa... Hace nada estuvistes aí, Sí. Sería unha mágoa que pasaron un xero. Eu estou convencido de que o propio empresario que rectifique ou os traballadores ou o Consultor Sociedade Galega fagan algo para que esta situación que se deu en Santa Clara non se dé en unha fábrica de tanta tradición e tan significativa como Sargadelos para todos os galegos e para o resto de personas de España. Creo que non hai ninguén en España que non coñeza a cerámica de Sargadelos. Seguro que se vai chegar a unha solución. Gracias a vosotros por estar aquí, de verdad. Se tienen que ir, y están aquí debatiendo, esos que les importa lo que están diciendo y les importan a ustedes. Aquí no les importa ser al Partido Socialista. A ver, caballero, que lo sepan. Gracias a vosotros. Gracias. Gracias. Y gracias a todos por vernos. Esperamos una edición de Fortaleza.